difícil ter que ir e te deixar, te abraçar e resistir, dar adeus, me despedir. É impossível te deixar e não sofrer, sorrir pra... Pois, hola a todos e a todas, moitas gracias por vir hoxe. A verdade é que estou moi contenta de estar aquí e antes de empezar gostaríame dar as gracias á Biblioteca Municipal e ao Concello das Pontes por darme hoxe esta oportunidade, porque a verdade é que para min estar aquí hoxe é un soño cumplido. Entonces, para non estar aquí un rato largo dando a chapa, xa que esta charla pues, é maiormente para vos, todo o que vou dicir eu xo sei. Entón, gustaríame comenzar con unha pregunta para que todo o mundo poda interactuar. Entonces, gustaríame que, levantando a man, sin medo, contestando, interactuando, quen de aquí, habitualmente, por o motivo que sexa, porque tedes fillos, irmáns, sodes profesores ou tal, quen de aquí conta contos habitualmente no seu día a día? A verdade é que é un momento moi bonito, un momento de contar un conto para conectar cos máis pequenos, pero vou reformular a pregunta. Imaginadevos que non existise o internet, que non existisen as pantallas. Un día que estades aburridos, a cantos dos que estades aquí se vos ocorrería para matar o aburrimento poñervos a ler un conto? Vale, e todos aqueles que non levantastes a mano, alguén me pode dicir por qué? Bueno, normalmente a resposta que me daría a xente que interactúa sería pois porque son para nenos, porque a mí non me aportan nada, porque as historias non me contan o que necesito escoitar. Bueno, para isto, quería contarvos que a pregunta que eu me fago moitas veces cando estou reflexionando sobre os contos e sobre os libros, antes, aló pola Idade Media, a literatura transmitíase de forma oral, para un público de todas as idades que era maiormente analfabeto. É dicir, naquel entonces, todas as persoas de todas as idades, adultos, nenos, adolescentes incluso, disfrutaban dun momento compartido con contos, lendas, historias. Entón, en que momento, é a pregunta que me fago eu, en que momento deixamos de escribir cousas que todo o mundo pode entender? Cousas a que todos nos podamos ver reflexados, cousas das que todos podamos sacar pois, algún tipo de ensinanza, algún tipo de moral, algo que nos aporte algo no noso día a día. Ben, para este conto o que pretende é, evidentemente, que pasemos un bo rato cos nenos contando historias, que sexa divertido. Evidentemente está moi enfocado a un público pues, de idades reducidas polos colores, polos dibuxos, pero a historia considero que non todos o vamos a enfocar do mesmo xeito. Considero que esta historia, según o momento da vida no que te atopes, van a interpretar dunha forma ou de outra. E por iso, ao final do conto, está esta páxina. Unha páxina que decidí poñer simplemente para ver se a miña idea era real. Entonces, é unha páxina que está dedicada a contar que significa para cada persoa esta escena. Ben, pois moita xente me decía non todos o vamos a interpretar do mesmo xeito, está bastante claro o que queres transmitir. Pois resulta que coas fotos que me mandaron, coa xente que me conta o que sentiu lendo o conto, o que podemos aprender, dime que de conta de que non é así. Todos, cada unha das persoas ten unha visión diferente, un enfoque distinto. Mismo enfoques que eu nunca me teria imaginado. É dicir, a miña idea era real. Cada persona sacará deste conto a ensinanza que necesite. E para min, para eso sirve a literatura. Porque, por exemplo, cando estamos en clase e nos din neste poema o autor se refire a isto. Por qué? Que pasa se eu quero interpretar de outro xeito? Que pasa se a mí non me di iso? Bueno, pois a intención que eu teño con este e cos futuros contos que espero sacar é revivir esa intención inicial da literatura, das historias, dos contos, que é que todo o mundo poda disfrutalas e que todo o mundo poda aprender algo delas. Porque, se non, por que escribiríamos? Por que a xente contaría historias si realmente non todos as podemos aproveitar? Cando o poñen para todos os públicos, sí, é verdad, eu podo ler Pulgarcito ou un conto típico que non ten ningunha ensinanza cando pasas dos 10 anos. Pero, por que o fai? Por que me poñería eu nun momento tranquilo, nun momento que non me apetece facer outra cousa,
por que me poñería eu a ler un conto clásico? Si non me vai ensinar nada. Eu prefiro ler unha novela ou un libro histórico, algo que me vaya a aportar algo que me vaya pues, ensinar ou algo do que eu poda sacar proveito. Por iso, este conto ten a intención de que todo o mundo poda aproveitalo, todo o mundo pode sacar unha moral, reflexionar sobre el, pensar. Non quero que se quede nunha simple historia que lle contamos aos nosos fillos ou aos nosos alumnos, ou simplemente unha historia que nos contan papá e mamá, porque cando sexades maiores, vos, os que estades aquí en primeira fila, ao mellor volvedes a ler este conto e pensades, ai, pois eu antes pensaba que se refería a isto, pero agora, co que levo vivido, vexo que se refire a isto outro. E vai estar ben, está perfecto, porque depende da etapa da vida na que estemos, vamos a interpretar dun xeito ou de outro. E, bueno, non sei se alguén ten algunha pregunta, algo que queirades comentar. É verdade que te inspiraste no Patito Feo para escribir historia? Inspirarme como tal, non. Non foi a miña principal fuente de inspiración o Patito Feo, ainda que sí que é verdade que despois, cando lees, se pode chegar a semellar bastante. Pero nunca pensei en facer unha nova versión, ainda que sería interesante versionar algún conto clásico. Como foi que che deu por escribir? Pois non sei, simplemente un día estaba, pois así, reflexionando, pensando un pouco, e ocorreuseme que por que non unha estrela podería cambiar de lugar? Por que sempre teñen que estar no mesmo sitio? Entón, decidín poñelo en papel e a partir de aí salieron moitas cousas bonitas. Tiñes alguén que te inspirou e que te axudou a seguir adiante co libro? Sí, eu nunca teria pensado que eu podera servir para isto, nunca me imaginei que podería chegar a estar aquí hoxe, pero, bueno, un día chegou unha profe que tiñemos no Castro, chegou a clase e preguntou alguén lle interesa escribir? Alguén escribe historias habitualmente? E comentelle que sí, que a mí me gustaba, que pasaba o tempo facendo eso, e díxome, pois, a ver, enséñame todo o que tes, que vamos mandar un concurso e tal. E efectivamente, mandei un concurso, non ganei nada, por desgracia, pero animoume a seguir escribindo e contando historias e, en parte, grazas a ela, estou aquí a día de hoxe. Os obxectos que hai para buscar son aleatorios ou teñen algún significado? Os obxetos que veñen ao final da historia vai parecer unha fricada, pero a mí pareceme bastante bonito. Un día, unha amiga estaba dibuixando na clase e eu teño un grupo de 5. Entón dibuxounos a cada unha como se fóramos un obxeto. Entón, cando decidín poñer este apartado, aproveitei eses obxetos e entón cada obxeto representa a unha das miñas amigas. E, adicionalmente, decidín añadir un balón de rugby porque é unha parte fundamental da miña vida. Vais a escribir máis contos? Sí, en principio teño pensado seguir hasta que me dé imaginación ou hasta que me dé as ganas ou o ánimo, pero sí, de momento teño máis contos en mente. E por que os escribes en galán? Pois, non sei, pareceme, aparte de que é o idioma que utilizo no meu día a día, pareceme máis bonito a hora de contar historias, contalas nunha lingua que está por desaparecer. A estrela non ten algo que ver tamén con que se está perdendo o idioma. Pois non, pero se é o teu enfoque, o dixen antes, todos os enfoques son válidos. Porque hai moita xente que non fala galego. Xa. Por vergoña e por moita edad e por a cultura que nos están aplicando. Pois, personalmente, coa plataforma que utilicei eu, que é neste caso Amazon, non me resultou especialmente complicado. As maiores complicacións que tuven foi polo feito de ser menor de edad, porque hai cousas que tes que gestionar, as cuentas do banco e demais, que ao ser menor non pode ser titular, pero eu creo que para unha persoa adulta non é para nada complicado realizar un proceso de autopublicación en Amazon, polo menos. Falaches de que cada un pode ter un enfoque diferente da historia do libro. E para ti, cal é o enfoque que ti lle das na tua etapa da vida? Home, este conto xurdiu un pouco pola situación que tiña eu no momento no que o escribín un pouco. Porque me sentía certamente fora de lugar e de repente apareceu este grupo que comentei antes de 5 persoas que como que me fixeron sentir outra vez no lugar adecuado. Non sei se alguén máis quere preguntar algo.
Non. Ai. En que momento do día escribes? Quero dicir, como te organizas para estudiar, facer deporte, ter vida social e encima escribir? Pois, a verdade é que escribir é o único que fago cando me sae. O sea, este conto, por exemplo, eu cando o fixen estaba nun momento, tiña os apuntes diante, eu estaba facendo cousas da clase e nun momento de disociación ocorreuse nesta historia, collín un folio e escribina. E despois xa, para maquetalo e eso, pois sí que xa cando vou tendo máis tempo, cando, pois ao final da época de exámenes ou agora en vacacións, pois sí que aproveito máis para darlle forma. Pero os borradores, o que son os borradores das historias, en calquera momento do día, cando se me ocurren, ou nas notas do móvil, ou nunha folla que teña cerca. Eu sempre levo un boli no bolsillo. A ver, a miña idea é moi a largo plazo probar a escribir algunha novela ou algo un pouco máis longo. O que pasa que é máis complicado porque ao final escribir un conto, pois este por exemplo ten 30 páxinas e 10 son de coloreados. Entón, é máis fácil relativamente porque che come menos tempo do día a día. Para escribir unha novela sí que hai que organizarse máis, sentarse, poñerse, profundizar nos personaxes e demais. Pero, por exemplo, a min gustame moito escribir contos e parece unha cousa moi bonita, e máis con esta iniciativa de que todos podamos aproveitalos. Non sei se alguén quere comentar algo máis. Que che gusta ler? De todo o que me aporte algo. O sea, tamén considero que é moi importante ler libros malos ás veces. Porque tamén, cando acabas un libro e dis, que é isto? Que acabo de ler? Pois tamén estás aprendendo e estás crecendo como persoa porque descubres o que non che gusta. Descubres o que che gusta cando acabas unha novela e botas días reflexionando ou que te fai chorar co final, que provoca emociones fuertes, pero tamén ler un libro malo, que tú consideres malo e que digas, que é isto? Eu considero que tamén é moi importante. Podes dar algún consello para que, sobre todo na época adolescentes que hai por aquí e que igual non están, pero que nos escoitan por outros medios, deixen un pouco móvil, tiren un pouco máis pola lectura? Pois, non sei, terás que... Eu considero que, claro, eu levo lendo toda a vida, entón eso non podo decilo como tal, porque non é como que agora de repente me deu por ler. Pero para unha persoa que quere introducirse de verdade no mundo da lectura, é moi importante saber o que che gusta e buscar as referencias. E cando empezas a ler, é donde máis importante é ler cosas malas. Porque aí é onde descubres o que non che gusta e a raíz do que non che gusta descubres o que che vai gustando. E, de verdade, é moi bonito ter un autor favorito, un libro que recurres habitualmente cando queres volver a sentir o que che fai sentir. É moi bonito ter un libro que sea o teu lugar de confort. Así que, a todos aqueles que preferides dedicarlle tempo ao móvil, anímovos encarecidamente a que collades un día un libro e o leades. Porque se é malo, vai vos formar, de verdad, se non vos gusta, eu considero que é incluso máis importante que ler algo que che gusta. Tes un libro favorito e un conto favorito? Un libro favorito, sí que cho podo decir moi rapidamente, que é diferente de Eloi Moreno. É un libro que considero que todas as persoas con unha certa idade e madurez mental deberían de ler, porque ao final faiche replantearte se de verdad estás considerando importante o que realmente ten importancia. Axuda moito a relativizar. E un conto favorito, sona mal que o diga eu, pero a estrela está moi... Se acabou. Podes facer algún adianto do seguinte libro ou conto que queras que vas sacar? Gustaríame que o seguinte tuvese un enfoque máis cara ao mundo mariño. Pero non podo adiantar moito máis porque non sei se exactamente vai ser ese ou de repente se me vai pelar o cable e vou facer outro. Non sei se alguén quere comentar algo máis. Se non, vou vos pedir que me permitades un par de minutos para aproveitar o lugar no que estou e dedicar unhas pequenas palabras ao señor que lle dá nome a esta biblioteca e do cal hai un cadro colgado ali ao final, que ademais era o padriño dunha das persoas que máis quero no mundo, que está ali atrás, que é o meu pai. Entón, gustaríame que me permitidades uns minutiños para dedicar unhas palabras. Bueno, voulle falar a él, vale? O sea, é como unha pequena dedicatoria para esa persoa especial.
Sei que a vida quixo privarnos de que nos conocésemos, e que tal vez, como di meu pai, teríamos creado un vínculo bonito. Pero sinto que non me fai falta conocerte para saber que fuches unha persoa increíble. Só hai que ver a cara de orgullo de papá cando lle fala de calquera cousa que escriba. É o único momento no que fala de ti sin que ninguén lle pregunte, e para min iso é que conta. Sei perfectamente que estarías contento de ler este e os que espero que sexan os próximos contos, porque non necesito conocerte para tomar o teu legado. En realidade, gustaríame moitísimo poder falar contigo, aprender de ti e que me ensines todo o que estou segura que tiñas por ensinar e que me axudases a mellorar como escritora. Serás recordado polos demais como historiador, como sacerdote ou como padriño, por meu pai, pero eu sempre te recordarei como escritor. Gracias por deixar a túa pegada no mundo. Espero seguir os teus pasos. Atentamente, a túa sobrinha neta. E agora, se vos parece, vamos a centrar a atención, sobre todo aquí nos máis pequenos, porque vamos a facer unha pequena sesión de contacontos. Non sei se algún dos que está aquí xa o leu, pero, por favor, non vamos a adiantar os demais, vale? Eu acabei de ler. Sí? Bueno, quen quere ver o que lle pasa a esta estrela? Queres unha cadeira? Non, da igual. Así estou máis á súa altura. No ceo había unha estrela que era diferente a todas as demais. A súa cor non era amarelo brillante como a das súas compañeiras, distaba moito de ser ese cor, senón que máis ben era así como dun tono rosado. Como era de esperar, as demás estrelas e a lúa rexeitábana e apartárona por ser como ela era. Isto fixo sentir moi mal a nosa estrela. Mirade o que lle digo. Mirade que fea é. Ja, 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 ja. Sí, é como rara. Ja, ja, ja. E todas se rían dela. Todos os días, cando o ceo estaba despexado e as demais estrelas salían a amosar o seu brillo, a lúa escondía detrás dela e decíalle que ela non podía, porque se avergoñaba da súa cor diferente. Mirade o que lle digo. Tedes todas un brillo precioso, menos ti. Ti quédate detrás miña, que non te ves a nadie. Unha noite, recibiron a noticia de que iba a haber unha terrible choiva de estrelas. Entón, todas as demais estaban aterrorizadas. E que pasa se caemos? Caeremos na terra e coa luz o noso brillo non destacará. Non vos preocupedes, lles dixo a lúa. A única que destacaría sería ela. A estreliña rosada quería con todas as súas forzas caer na terra e alonxarse por fin de todas as súas veciñas e da lúa. Entón, chegou a noite da choiva de estrelas e o soño da estreliña foi cumprido e caeu no mar. Cando se repuxo do golpe, viu uns peixes que falaban entre eles e pensaron que se estaba a burlar dela. Decía, que estarán falando? Seguro que se queren rir de min. Entón, quedouse sorprendida cando os peixiños mencionaron as demais. Como que as demais? Como que hai máis? Os peixiños dixeronlle, claro, ven con nós, que che enseñamos onde hai máis estreliñas como a ti. Ao que a estrela contestou moi emocionada, sí, vale, vou con vos. Entón, así foi como despois de moito tempo, sufrindo as burlas das súas compañeiras no ceo e as burlas que lle facía a lúa tamén, chegou a un lugar onde había moitísimas máis estrelas como a ela e, por fin, se pudo sentir incluída. Deronlle a benvida caroladamente e os peixiños dixeronlle, ves, todas son iguais a ti. Entón, atopouse con xente que realmente a consideraba fermosa. E se acabou. Porque así é fermosa. E agora, sobre todo por os máis pequenos, os demais, se vos queredes sumar, hai para todos. Que vos parece se coloreamos unhas estreliñas e cada un imagina como sería o seu personaxe do conto? Mirad. Teño aquí unha especie de o que eu considero adorno para o árbol de Navidad, pero vos podedes lle dar o uso que querades. Aquí cada un vai pintar o seu personaxe. Como se imagina? Como sería él? Sí, claro que sí, le puedes hacer lo que tú quieras. Aquí vamos pintar como sería o noso personaxe. Entón, eu xa pintei o meu, o que pasa que non sei onde puxo. Entón, que vos parece se vos vades poñendo aquí alrededor mentre eu o busco?
Las cosas que jamás hacemos bien son las que nos definen. Nos sale más caro pedir perdón que ir al puto cine. Siempre me voy a acordar de ti, siempre que me enseñes el camino. No estamos tan mal, diría yo. No estamos tan solos en el mundo. Si esa estrella me tocara, si alumbrara mi ventana, si me diera mi esa luz, correría hasta tu casa, treparía por tus ramas. ¿Qué andarás haciendo tú? Tu risa me regala sensatez, tus ojos son mi premio, por el que no me importa trabajar, por el que a veces sueño.